ver, abuela. Ai, pero teño que ir falando, é máis iso. No, Vai quitar a foto. no, non está quitando foto. Vamos a grabarlo en vídeo, pero ti tens que falar a min. Bueno, a ver. A ver, Que me vas a decir? a ver, había diferencia na roupa que te poñías na fin de semana e pola semana? Había diferencias, sí, pero sempre anduvemos sempre moi ben. Moi elegantes e con roupa moi moderna. E como te vestías? Como vestía? Sí, Pois, que roupa poñías? Poñía un vestido, unha corte que nos facía a miña nai, un vestido con que agora volvemos a levar, isto bordados á man, iso cando era rapaza. Cando era nena tamén andábamos moi ben. E peinaditas, fomos as mellores da aldea. E como te peinabas? Peinaba tiña tirabezos, Sí. e con un lazo aquí blanco, así aquí, así para o lado, e con tirabezos e con un lazo blanco aquí. Iba á escola así. E gustache a moda de agora? Como? Gustache a moda de agora? Justa, a moda de agora. Vai, vou campar lá. Justa, Ai, Romeo. a moda de agora justame. Pero antes andaba moderna como andan agora. Sí, non andaban moitos, pero eu sempre anduve ben, todos os meus irmáns. Sempre moi ben, moi arreglados e moi ben. E a nai cosía, facendo a roupa. Que música escoitabas? Que música escoitaba? A moderna. A moderna, eu xa non me acordo, a moderna que había antes. E que estilos eran os que máis te gustaban? Os vestidos. Os estilos de música. Os estilos de música modernos, con moito, como é agora. E de agora, cales son os que máis te gustan? E de agora tamén me gustanme esas movidas. As movidas da xente joven. A ver que máis. A ver, ibas ao colexio todos os días? Ai, ao colexio sí que pouco iba, porque era a máis bella e tiña que cuidar 6 irmás. E daquela iba moi pouquiñas veces, pero como tiña o maestro e a maestra na mesma casa, que estaban de alquiler, no piso de arriba, pois eu iba ás clases de noite. E ibas ás clases de noite? Que iban máis, pois o que sei, foi por ir ás clases. Sei multiplicar, sei dividir, sei sumar e sei restar as 4 veces. Pero naqueles tempos eu ao colegio non podía ir, porque tiña meus irmás, tiñamos que cuidar. Entón non ibades na mesma, o sea, non ibades en clases? Todos os rapaces? No, había uns para máis vellos e outros para máis novos. Isto, dúas clases eran en riba de nós, estábamos abaixo, en riba, pois estaban os maestros, viviron ali moitos anos. E ao colegio iba, pero non podía ir moito. Tiña que quedar, non é como agora que agora obligan a ir. Pero antes non obligaban a ir ao colegio. Cantos rapaces erades na clase? Na clase, éramos moitos. Capaz que moitos non podían ir, porque tiñan que ir ou cas vacas a pacer ou así. Entón non tiñas, o sea, non ibas a clase todos os días, de unha Ai, hora a clase de noite iba. A clase de noite sí que iba sempre, todos os días. Pola noite, de que hora a que hora? Ai, pois, no inverno ás 8, de 8 a 9:30 ou 10, na casa. Na casa onde estaba eu vivindo, porque estaban os mestres ali. E que comíades todos os días? E comíanos todos os días, máis ou menos como comemos agora. Comíanos de todo, máis ou menos como se come agora. Mas era naqueles tempos, naqueles tempos. Pero eu tuve unha suerte de que tuve unha infancia moi bonita. Moi bonita. E probaste alguna vez comida de outros países ou de outros lugares? Ai, non, de outros países non, porque daquela eu non iba a ningún sitio, iba ás festas da familia, cando eran as festas, pero non comíamos a ir afora, non. Mira, xa que te mira aí, que non te quero ver aquí. Romeo, Que máis? pasa. Que máis? A ver. E viaxaches algunha vez fora de Galicia?
Fora de Galicia? Non. Ai, fun unha vez a Madrid. Que ainda a Madrid agora é Madrid, pero antes non estaba tan grande como é agora. Con cantos anos tiñas? Eu? Ai, xa tiña 22 anos. Pero eu fun con o José Antonio cando era pequeno que temos que ir á embajada de Madrid. Por que? Porque teu abuelo pois quería ir para isto onde estuvo Maruja. Australia. Para Australia. E daquela tuvo que ir facer ali todas as provas que antes, agora van xa a Coruña, pero antes había que ir a Madrid. E daquela tamén tuvo que ir, e máis unha revisión de médico e todo iso tuvo que facer. Que despois xa non valeu para nada porque non lle saliu aprobado o abuelo. Non lle saliu aprobado daquela, porque como non tiñan a certificación do padre de teu abuelo, pois daquela rechazou que non puido ir. Que máis? A ver que máis. E viaxaches algunha vez, o sea, nas vacacións, eso, facíades viaxes? Ai, non, daquela non se podía ir. Nada máis que si, pasar as festas e por aí. E que máis? E que máis? E como era a tua relación cos teus irmáns? Moi ben. Eran pequenos, eu era a que os cuidaba. E viña o sábado e viña a limpiar os zapatos de todos para ir á misa o domingo, que os levaba á misa. Cando era nena e cando era rapaciña. Levábanos tiandes. Levábamos á misa todos arregladitos, moi ben vestidos e cos zapatos brillantes. E cos teus pais como te levabas? Feitos por min de limpiar e traballar para eles. Meus pais, como se levaban? Pois moi ben. E como te levabas ti con eles? Moi ben. Nunca contestamos os fillos a meus pais, nunca. Nunca contestamos unha voz máis alta que outra aos meus pais. Sempre moito respeto e moita educación. Naqueles tempos. Sabes? E dicías o que pensabas aos teus pais? Que? Todo o que pensabas dicías a teus pais? Claro que daquela dicíanos o que pensaba a meus pais. Mais a meu pai que a miña nai. A teu pai máis? Porque meu pai era máis... Miña nai era máis seria, moi seria. E para pedirlle para ir ás festas, tíanos que pedir a miña nai, pero pedíanos a meu pai para ir ás festas, e meu pai, pois, sempre nos deixaba ir a todos os sitios. E tua nai non? E miña nai era máis reta, máis... Non poñía moito respeto. E antes axudabase moito na casa. De que xeito ti o facías? Como? De que xeito axudabas ti na casa? De que xeito? Todo, vouche dicir. De 12 anos facía a comida, facía o caldo, facía de todo. De 12 anos. E unha vez, tiña 12 anos, e quixen virar unha tortilla que era moi grande, porque eran uns moitos, e cando quixen virar, como non tiña tanta forza para virar, caeu-me diante da cociña. E tuve que chamar a un tío meu que estaba no muiño para que me viñera a virar despois, porque depois tuve que facer outra. Tiña 12 anos eu, Sí. Sí. E con 12 anos faciste comigo? Facía todo. Eu fui a feitar todo, nena. Porque éramos 6 irmás e meus pais. Meu pai traballaba, a miña nai tiña que ir á plaza, que tiñanos unha granxa de galiñas, e íbamos á plaza, iba á plaza e eu quedaba. E eu, para que miña nai estivera contenta, fregaba, limpiaba, facía a comida, puxeme a fazer un día o caldo de 12 anos, e que caldo máis rico fixe, viu que a miña nai. E logo, que antes non se botaba a carne a salar, ou non se botaba a carne a mollo, e había que lavarla ben, e ordenaba, facía o caldo, e cando viña, e ti que fixeches? Fixeche o caldo. Pero ti que me fixeche o caldo, mía? Eu fixen, a ver como saleu. Pero aí, ainda saleu mellor que a ningún. Dicía, meu pai está máis rico que o teu. Ui, moitas historias. Moitas historias. A ver que máis. E que dedicabas as tardes?
Que me dedicaba ás tardes. Sí, que facías polas tardes? Pois mira, polas tardes, polas mañás, facía o labor todo da casa. Vestía os meus irmáns para ir ao colegio. E despois, ao mellor se non estaba a mamá, facía eu a comida. E se non, pois andaba por ali facendo cousas, planchaba a roupa. Eu 12 anos e planchaba a roupa, que éramos moitos. E despois, polas tardes, así que comíamos, collía un balde grande de roupa, ou dous, e íbamos a lavar ao río do público. Pola tarde, todas as tardes. Todas as tardes, a cada tiña que lavar ali, a roupa xa me iba cedo hasta a noite. E non xogabas cos túas amigas? Non, eu nunca xoguei cos amigas. Non estabas con elas? Non, viñan elas á casa e estaban un pouco con elas, e iso tuve que traballar moito. Traballar moito e axudar aos meus pais e máis aos meus irmáns. Porque éramos moitos e tiña que cuidar. Eu tiña que facer todo da casa, mas despois a roupa que iba a lavar tiña que planchar. Miña nai pouco planchou. Eu era a que planchaba. E de 12 anos para arriba sempre. E Que? despois, cando ibas a algún sitio, ibas cos tuas amigas ou cos teus Ai, sí. pais? Non, cas amigas. Cos amigas? Despois, cando tiña xa, era máis maior, Cantos anos? Home, cando tiña xa 18 anos e por aí, ou 17, iba ás festas, que había en Bemantes, en Miño, en todos os sitios, a Betanzos, e a pé. Ibas a pé, que non había coche. A pé, e máis á plaza. Íbanos a pé, despois viñanos de volta. E para chegar máis pronto, viñanos pola vía do tren. Pola vía? Por dentro? Pola vía do tren, ao lado, e viñanos a pé para chegar máis pronto á casa. E cal era o teu sitio favorito? O meu sitio favorito? Sí, a donde ibas ti, cal era o que O máis te sitio gustaba? favorito, a mí gustaba de todo. Íbanos a Miño, ás festas, invitadas. Eu iba invitada a Miño, a casa dos meus primos. E a Sombreu, tamén á Riba de Miño, tamén íbanos por San Ramón. Daquela sí que eu iba, estábamos 3 días na casa onde íbanos á festa. Entón, o que máis te gustaba eran as festas. Sí, a miña división era as festas. Ir ás festas do pueblo. E que máis? A ver. En cando tiñas mozo, sabían as tuas amigas ou a tua familia? O mozo? Sí. Ai, sabía. Non era secreto, nin nada. Non, Contabas ti? contaba eu, pero é máis, viña ás noites aos jueves, e aos martes e aos jueves, e aos sábados viñan, dicíase daquela, vir á porta. Viñan á porta, tal, salías, collías 2 sillas, puñeste no pasillo, e estábamos falando ali. E meus pais dentro da casa. Era a moda daquela antes. Que máis? Era a moda antes, así. De cando tiñan os mozos, pois viñan así, 3 días á semana, de noite. E estábamos ali un pouco falando no pasillo, sentados nunha silla. Despois chamaba a miña nai, Maruja, pois alá, xa se iba, tiñase que ir. E a que edad tivaches o teu primeiro mozo? O meu primeiro mozo? Pois mira, aos 18 anos, 17, 18. E a que idade comenzaches a traballar? Comecei a traballar? Sí. Aos 12 anos na casa. Fora eu nunca fui Fora da traballar. casa? Tudo na casa, os labores todos da casa. Eu nunca fui a traballar fora. Nunca traballabas nun sitio, dabanche cartos? Ai, non, neso non. Non, Deso nunca. nada. Nunca. Eu non fui traballar na comunidade, tuve que cuidar os da casa, os Como que non? meus irmáns. Como que non? Era Bueno, Almalde? ai, pero despois agora de maior. Estou chorando cando era rapaz, Pero... Agora, de maior, non, que de maior. traballar. Ao mellor, non, eu non traballei hasta que me viñen de Ribeira, que teria eu, cantos anos teria eu, que empecé a traballar fora. Eu estaba falando antes de cando era o mozo. Pero cando fui a traballar aquí, foi desde que viñen para aquí. 40 anos. Por iso, desde que viñen para aquí, e despois fui traballar a un señor, sei, arriba a Ademar, En que traballabas? na limpieza da casa.
planchar, todo eso. Era difícil sendo muller? Que? Era difícil sendo muller ti? Era difícil? Sendo ti muller? Sendo a muller? Sí, porque antes, o sea, cando si traballabas, se eras muller, a veces era moi difícil. E me dixo, non, eu non, eu traballei e non me meteu medo nada. Eu facía tudo o que había que facer ali na casa, estaba como a ama da casa. Facía eu o que quería, que nadie me dicía nada. Chegaba e facía eu o que tiña que facer. E que máis? Acabouse. Acabou xa. Sí, Bueno, pois me xa que estuve en contar todas as historias. contame historias. Iso tamén pode salir. De cando fui con o teu abuelo a la donde hai a, como lle chaman? Aí está, da ojo, que chaman a la Puente de Uma, arriba do Puente de Uma. Fomos un moto e todo era para arriba, todo costa arriba, hasta que chegamos arriba de todo. E despois para baixar, mi madre, víase todo hasta baixo. Se víanos por ali árbores, xa nada. Chegábamos a Puente de Uma. Non se daba medo. Que? Baixar por Oi, con medo de mí, é para arriba tamén, se vou a moto para atrás. E fomos todo, era todo arriba, de costa arriba, todo arriba. E víaste en riba, mi madre, vías Pantedeume todo por baixo. Que guai. E logo, e sabes o quê? Depois baixamos, e cando me vim en baixo, botei o nome da patria. Aquilo sí que foi unha aventura grande, para mí grande. Non sei como morremos lá. Sí, aventura grande, moi grande. E logo, sí, moitas cousas así, ui, a miña historia, mi madre. A miña historia foi moi grande, pero moi bonita. Traballábamos, outros non estábamos contentos. Non é como agora. Íbamos a traballar, despois de traballar, para festa. Traballaban nas fincas que tiñan. Eu non era que fora moito a finca, pero iba a axudar ao meu pai. A poñer o cebolo, as cebolas, a poñer as patacas, e iso. Pero despois todo da casa. Da casa facía eu. Todo. As tuas irmás non te axudaban? Porque eran pequenos e non axudaban. Hasta despois que fina, que me casei aos 22 anos. E me vine aos 22 anos. Me pasei home. E despois quedaron xa máis irmás que ainda eran pequenos irmãos. Pero a miña irmán, a que me siga a min, era a que quedou para axudarlle a meu pai a traballar nas fincas. Despois eu vim para aquí e para aquí. Iba de vez en cando ás fincas cando era de poñer as patacas e desas cousas. Pero facía tamén aquí o labor todo da casa. E ibase a Lola a traballar e eu quedaba a facer a comida, a facer a limpieza, a facer todo. E así foi a mi vida. Pero a mi vida de rapaciña, como ti, foi moi bonita. Traballaba, pero axudaba na casa moito, pero andábamos sempre vestidos o que queríamos. Sempre moi vestidas, moi arregladas. Éramos as mellores da aldea, as que máis vestidas íbamos. Eu tiña unha melena preciosa, con os terebazos así, tiña o pelo negro. A miña nai arreglábanos moi ben, iso era o que tiña, miña nai. Miña nai, sempre anduvemos con iso, anduvemos sempre bárbaro. E vivíades na casa esa de Porto? Sí, En Pantaleón? sí, primeiro viví na casa de miña abuela, que eu nací na casa de miña abuela, porque estaba miña nai ali cando meu pai estaba na guerra. Sí, que meu pai foi á guerra. Meu pai estaba na guerra, vivimos ali, está. Eu xa non sei cantos anos tiña, eu xa tería 11 anos ou por aí, cando viñamos para a casa que tíamos ali. E despois, cando casaches, viñestes para aquí? Cando me casei, vine para aquí. Porque quixo a primeira para aquí. Era que ela vine para aquí. E que edad naceu o tío? Cantos anos tiñes cando naceu o tío? Cando naceu o quen? O José Antonio. Tiña 23 anos. E papá? Tiña 23 anos. E cando naceu E papá? teu pai, 7 anos e medio ou 8. De diferencia, non teña conta. Xa sei. Naceu no 68 en París. 67.
67, 68. 67. Bueno, Que pues bello mira, eres, pa. 7 anos de diferencia. Exacto. Claro, 7 anos de diferencia. E sí, despois cando fomos para Ribeira, cando era pequeno era. Por que fostes para Porque, Ribeira? porque o teu abuelo traballaba de construcción en Ribeira. As casas todas que hai en Rosalía de Castro, e da que tedes vos, todas as fixo el por ali. Todas. Todas. Casi todas as fixo. Esa calle é máis grande. É? É moi grande a calle. Pero fixo moitas. Agora había fazer alguma máis, pero fixo moitas. Un hotel que había ali, en Cesea Orai, había un hotel ali en Rosalía. Ese hotel non fixo eu. Todas as casas estaban lá arriba, todas. E despois fixo tamén por donde había antes a feira, non me acordo ahora por onde era. Que había que ir todas as salas de antes, non me acordo por onde era. Eu fixo moito en Ribeira, moitas casas. Depois, cando fui para ali, estuve ali cando o teu pai era pequeno. Bueno, e teu pai era moi inteligente, que collía os cartos a da pastelería, daballe cartos ou ir cambiar ao banco. Eu dicía riña con ela que non o deixara ir, porque era un neno pequeno. Mira que responsabilidade tiña xa daquela. Mandaba a ir cambiar ao banco, os cartos. Ai, sí. Era pequeno. Cantos anos tiña? Eu non sei que anos terías. Terías 12 anos ou por aí. Sí, era pequeno ainda, 12 anos. Pero ti estás logo que dicía eu a Fina. Estás logo que mandar o neno o neno sabe ben ir. E ala, iba a mí facía falta cambio. Para estar na pastelería, e iba a cambiar dele. Iba ao banco e iba a cambiar. Mismo ali, como lle chamaban ali, onde había isto... A Santander. Donde Bueno, había... la Central Hispana. Sí, pero era ali donde como lle chaman onde había, non me acordo agora, como chamaba ali, a mi agora chamaba, olvidei dos nombres das calles. Non sei, non me acordo. Ali cerquiña da pastelería, ali no centro mismo. Bueno, Había ali un paramos ya. que máis? Se me canso.